cerradiño de guardia. Metendo aí contra as cordas Iván Pozo, Omar Narváez. Solta arriba a esquerda o argentino. Cuando un golpea, si te das conta que vaya a ser así a tónica de todo o combate, ningún dos dous quere que outro colla iniciativa, que outro sume puntos, e cando un mete unha serie de golpes hai réplica seguida. Pasou con Pozo, pasou tamén con Narváez, combinación de golpes e resposta. Unha aguanta, e ten aí a súa garda firme como agora Iván Pozo, despois buscando a resposta rápida. Boa cintura de Narváez tamén. Creo que o cheque se lle foi a Narváez. Está collendo un pouquiño a iniciativa, sí. Narváez. De todas formas, Pozo non debe alocarse e buscar, efectivamente, buscar algún fallo de Narváez, que tamén os ten, intentar facer unha esquiva, entrar no corpo a corpo, que aí deféndese mellor que Narváez. A mellor distancia para Narváez é a media. Creo o argentino ter agora o control. É rápido de mans tamén, ten unha dereita, un jab de dereita moi rápido e dobla ca izquierda, pero seguido. Esas son as mans máis peligrosas de Narváez. Aí meteu unha man forte ao fígado, os zurdos meten a man ao fígado que... Esa vantaxe que teñen os zurdos de combatir e adestrar día a día contra diestros. Sí, é unha ventaxa desde logo que a veces faise manifesta nun ring e complica a vida a calquer diestro. Ten moita rapidez na mans tamén. Temos aí as combinacións de golpes que son rapidísimas. Outra máis, quere responder Iván Pozo. Iván Pozo non debería alocarse porque si vai así para diante desarbola un pouco a guardia. Este é un home moi peligroso, con a man pesada. Eu penso que debería seguir tranquiliño, dosificando as forzas, e isto non acaba de empezar, todavía queda moito combate. Ese foi o terceiro asalto. Aí comeza o campeón do mundo a impor galóns. Quere levar a iniciativa.